Ola espectadores de 7 Global TV, moi boas, chegou o día, hoxe é martes 24, e comenzamos esta andaina de o noso básquet. Haberá moitas sorpresas, haberá mesas de debate, tecnificación por parte de Susana García, de Darío Méndez, a opinión de Paco Trigo, pero antes de todo eso temos con nós o luxo de saudar, como non, no primeiro programa, a Julio Bernárdez, presidente da Federación Galega. Julio, un placer que abras ti a escotilla deste barco, non? Moitas grazas. Moitas grazas a vos, contades sempre que a Federación é ese un motivo de ledicia porque, bueno, queremos ser os representantes de todo o baloncesto galego. Penso que este vai ser un programa que vai ser referencia ao longo de moitos anos porque despois de vivir a Copa Galicia neste fin de semana e sobre todo asistir ao fantástico acto que celebraxedes con todas as figuras do baloncesto lucense, penso que o baloncesto galego ten moito sentimento, ten moita bonomía e ten moita xente que ama o noso querido deporte. Por eso precisamos dun espazo nas redes e nos medios de comunicación como que vos propodes e penso que vai ser un éxito increíble. Imos mergullar pasado e presente máis próximo, máis cercano e radiante semana a semana. Por eso agradecemos primeiro a facilidade para ter con nós a Susana García e a Darío Méndez por parte da propia Federación Galega. E no teu nome, presidente, damos o agradecemento maior, non? Bueno, non somente esas dúas persoas, todo o baloncesto galego que traballa para a Federación está a vosa disposición. Temos técnicos moi cualificados na área de adestradores, na área de árbitros. A veces que contamos con árbitros en categorías tan importantes como a Euroliga, ou temos adestradores de primeiro nivel que está tanto traballar na nosa terra como fora dela, que por desgracia hai moita diáspora de talento galego fora da nosa terra, pero bueno, penso que todo o mundo está a vosa disposición polo ben de baloncesto, pola promoción, fundamentalmente por dous cousas que desta federación ten un empeño especial. Primeiro, a promoción do deporte de base, que é a nosa fonte fundamental. Non podemos lembrar, deixar de lembrar que o 85% das nosas licencias son de nenos e nenas menores de edade. Penso que temos unha responsabilidade moi grande de que estas novas xeracións coñozcan o noso pasado, o noso glorioso pasado. Somente hai que ir dar unha volta polos vestuarios do Breogán para ver toda a galería de fotos, as grandes xogadores que pasaron pola nosa terra. Penso que os novos non poden esquecer a estos xogadores, a estas persoas que fixeron tanto, e tamén temos unha loita especial, e ti ben o sabes, por o baloncesto feminino. Na nosa terra supera xa o 36% das licencias, estamos é unha ledicia enorme porque queremos chegar á paridade. Xa este ano dimos pasos en nomear adestradoras solamente para as categorías das seleccións autonómicas, e penso que a loita ten que continuar. Esta próxima semana, como ti ben sabes, vaise desarrollar a Copa Galicia femenina en Porriño. Falaremos logo delo, exactamente, sí. Temos que sexa un espectáculo imponente como foi neste fin de semana pasado a masculina en Lugo. Solamente unha pregunta, Julio, primeiro agradecer que estás aquí, e unha pregunta xa que te das con nós. Os asubíos onte no Pazo a toda a xente que está levando a cabo o tema político, desde a túa parte, que interpretación ten? Bueno, respeto, fundamentalmente respeto. Eu sei que vai no cargo, eu sigo fiel ás miñas premisas de respeto, de concordia. Penso que o mellor en un momento determinado as palabras interpretanse de forma equivocada, pero si desde a Federación eu particularmente ofendín a alguén, pido perdón públicamente a calquera persona que se senta ofendida, pero que sepan que a nosa intención é simplemente crear un clima cálido de concordia en que ese 85% de rapaces e rapazas da nosa terra vexan un exemplo de concordia, de ambientes agradables, cómodos,
pero, bueno, eu o que me quedo é coa fusión das dúas aficións, de tanto da Coruña como de Lugo, eso creo que é o referente fundamental e o exemplo fundamental que quedou para os nosos xogadores e xogadoras novas. Nada, simplemente para min Lugo e o Breogán é a miña vida, eu desenroleime, pasei moito tempo da miña xuventude en Lugo, non teño amigos en Lugo, teño irmáns, bueno, falar de Suso Fernández, de Tito Díaz, de Manuel Sánchez, de Ángel Sevilla, Augusto de la Concepción, Xavi Roca, bueno, podría estar recitando aquí personas y personas que han sido parte de la historia de mi vida, que han vivido todas las vicisitudes de mi vida, y para mí Lugo es eso, respeto absoluto y nada más. Yo voy a seguir trabajando, voy a seguir yendo a Lugo, me he sentido especialmente muy bien tratado por tanto los organizadores, por los hermanos Óscar y Rubén Engroba, por la directiva del Breogán, que me colma de atenciones permanentemente cada vez que voy, y bueno, pasear por las calles de Lugo para mí es un auténtico privilegio porque me lleva a mi juventud y bueno, son cosas que pasan en la cancha, y mis últimas palabras son para que si he ofendido a alguien pido perdón, y solamente he querido crear un ambiente de concordia, crear un ambiente mágico que se ha creado dentro de esa caldera que es el Pazo dos Deportes, en que se vivió un ambiente espectacular, que he hablado con Carles Durán, que vino a dar una charla, como tú bien sabes, onte pola mañá, se ha ido impresionado da riqueza do noso básquet, de ben que se eleva e que se xestona o baloncesto na nosa terra. E xa para rematar, Julio, a mí chamoume a atención chegar a un 80% da capacidade do aforo do auditorio xuntándose co día do Caudalfés, non? E tamén a Supercopa Real Madrid-Barcelona. Eu creo que ten moito tirón o baloncesto en Galiza e en Lugo, sin dúbida. Eu non sou unha persoa que me quede realmente sin palabras, pero o outro día no teu acto sentín cousas impresionantes, non? Da miña vida. Pensas que xa viviche moitas cousas, pero eu outro día ver aos grandes referentes do básquet lucense, galego e español, en parte. E depois, por outra parte, escoitar a homes como Antonio Seral contarnos a dimensión dos fichaxes que fixo para o seu club, para o club do seu amor, da súa vida, é unha cousa verdadeiramente que aínda hoxe se me poñen os pelos de punta, porque falar de Jimmy Ray, falar de Charlie Bell, falar de todos esos xogadores que pasaron por aí, de Perasovic, que pasaron por aí, bueno, sabemos que Lugo é unha dos grandes referentes do baloncesto nacional, que é un espectáculo o pabillón, que é un espectáculo a afición, que é un espectáculo a directiva do Breogán, o seu director general, o seu director técnico neste momento, non? Porque somente se dedica aos temas deportivos, Tito Díaz, e toda a xente, a súa presidenta, que é unha persona maravillosa, que ten proxectos novos, que nos fai partícipes deles, que conta connosco para calquera iniciativa que quera levar adiante, e a Federación Galega está con Lugo sempre, con seu tecido de base que é impresionante. Tuve a sorte de ver o novo Pazo, o novo Paciño, non? Que queda ao lado do Pazo dos Deportes. Tuve o placer de ver un partido, polo menos o final, a prórroga de un partido junior femenino, e vexo do músculo, da fortaleza e da interesa que ten o baloncesto na nosa ciudad, en Lugo. Pois unha honra poder abrir este programa ca presencia de Julio Bernárdez, presidente da Federación Galega. Amigo, gracias, que todo vaya moi ben. Moitas gracias. Voltaremos a Lugo. Un abrazo moi forte. Moi boa noite a todos os que nos seguides polas redes sociais e sobre todo polo canal de televisión. Espero que este programa, o noso básquet, sexa do voso agrado, e comenzamos con un dos primeiros bloques que teredes todas as semanas. Ele é Paco Trigo e vai facer sempre un análise do que aconteceu na xornada tanto na CB como na Primeira Federación. Paco, moi boas e moitas gracias. E benvido. Moitas gracias a vos.
Pois moi ben, empezamos xa, porque o tempo conta. Empezamos ca primeira semifinal, o Obradoiro e o Leima disputaron un partido moi igualado, donde en principio o favorito era o Leima por primeira vez en moitos anos por ser o equipo de maior categoría, pero que, sin embargo, a saída fulgurante do Obradoiro con un Stephens pletórico conseguiu que o Obradoiro hasta o descanso levase ventaxe, incluso en algúns momentos por encima dos 10 puntos. A partir do descanso, o maior tensión defensiva do Leima, o cansancio de determinados xogadores do Obradoiro fixo que a vantaxe fose menguando. De maneira que se chegou a un final igualado onde se impuxo a calidade técnica de xogadores como Font, Brandon Taylor e incluso Barrueta. Analizando un pouco o equipo de Santiago, vemos que ten unha plantilla moi completa, uns exteriores versátiles, con xogadores veteranos, xogadores xoves, xogadores con puntos como Leimanes, Davison, propio Varela, xogadores con actitud mental que sabemos que poden sacar de moitos apuros os partidos trabados, como Quintela, Muñoz, que non xogou este partido, ou Rigó, e un Millán Jiménez que está chamado a ser xogador en ACB. En canto aos pivos, sobre todo a Galán e Esteves máis coñecidos, a novedade era Mikotic e Stephens. Realmente son unha agradable sorpresa, sobre todo no caso do americano, que tuvo un 32 de valoración e que dice moito por un partido destas características e esta altura da temporada. Na seguinte semifinal tamén houve moita igualdade. O Copa Ourense presentou un equipo moi correoso, xoga moi rápido, en moitas ocasións con xogadores abertos, con movimento continuo, e iso causoulle dificultades ao principio a defensa do Breogán, máis acostumbrado a defender xogo directo e posesións máis largas. De feito, na primeira mitade houve hasta 40 posesións que benefician o equipo que xoga máis suelto. A partir do descanso, a maior tensión defensiva propiciou que as posesións se reducisen, o Breogán comenzou a dominar máis o rebote e impúxose a calidade dos xogadores de ACB. De todas formas, o Ourense deixou moi boa impresión, unha plantilla tamén moi completa, teñen, digamos, uns obxectivos ao mellor menos ambiciosos en canto á competición, porque o principal obxectivo é manterse, non como Obradoiro que ten que estar nos puestos de cabeza, pero coñecendo a Moncho López e a súa maneira de traballar, ambición van ter, e xa veremos onde os pon a clasificación. Son un equipo de 24, 25 anos, xente que foi internacional en categorías inferiores en moitos casos, ou no seu país, e teñen uns xogadores que van traballar polo equipo, en fin, un equipo que eu vexo moi completo, que vai ir a máis e o gallá sea este equipo sorpresa que sempre xurde na segunda competición nacional. Chegamos á final. Na final o resultado é engañoso porque unha diferencia de 15 puntos non foi real. A primeira ventaxe foi para o Leima, a partir de aí sí que o Breogán conseguiu unha ventaxe en torno aos 4 ou 6 puntos, había momentos que parecía que abría o marcador, pero o Leima sempre reenganchaba ata que ao final do terceiro cuarto, entre unha canasta desde o medio do campo de Gila e un inicio do último cuarto abrumador por parte do Breogán, fixo que se abrise un hueco de 14 puntos que xa foi definitivo. En esta ocasión, o Leima dominou o rebote, que contra o Obradoiro foi un hándicap, hasta 17 rebotes lle collera o Monbus na súa propia canasta. Neste caso, non, dominaron o rebote, pero non sacaron os beneficios que deberían vir aparellados con esta ventaxe. Teñen un problema na posición do 4, porque cando está Bujarnace moi ben, pero despois a solución non sempre vai ser viable, porque probaron a xogar con exteriores, non sabemos se na próxima xornada haberá outras opcións. As baixas son importantes nos dous equipos para elaborar un xogo de conxunto. O Breogán houve momentos en que xogou realmente ben en ataque, eu creo que amparado no público e amparado na ventaxa que conseguiran. Si é unha cuestión de sensación personal que cando tiña unha pequena ventaxa penso que había máis tranquilidade que na temporada pasada. A temporada pasada, cando o Breogán tiña unha ventaxa de 4 ou 6 puntos, non estábamos tranquilos. Neste caso, parecía que tiñan un mellor control do que estaba sucedendo no campo. Destacar a saco nos dos lados do campo o traballo dos secundarios como Atic e Davis. No Leima, bueno, destacable o porcentaxe tan baixo de Barrueta e de Taylor, un de 7 e un de 8 en tiros de 3, que lastrou bastante as posibilidades en ataque. Ben Lima, Scrap, Bujarnaci, e, bueno, a próxima semana empeza o serio. Pola miña parte, nada máis,
Hasta a próxima semana e agora outros compañeiros analizarán máis polo miúdo estes e outros temas. Agora seguimos, despois de un instante, ca tertulia de prensa, onde comenzamos con Ovidio González, Roberto Anidos e Sergio del Pon. Vémonos nun intre. Moitas gracias, Paco, e moi bo día. A vos. Gracias, Paco. Imos calaretada, como digo eu, a tertulia moi interesante con Roberto Anidos. Moi boa, Roberto. Que tal, boas? Sergio, como andamos por Santiago? Bien, hola, boas tardes, boas noites a todos. Hola, Ovidio, pola Mariña. Moi ben, por aquí sempre ves, xa sabes. Non pretendemos facer un programa como Todo Basque, ni moito menos. Si dos ingredientes están aquí, os importantes, os persoeiros xunto a Roberto Anidos, outro crack. Senón, mirar a actualidade do día a día, estamos no 24 e imos con ela. E se vos parece, despois das palabras que dixo anteriormente o noso presidente, podemos retomar un pouquiño o tema mirando o pazo dos partidos deste fin de semana e sobre todo o último, o a final, non? As subíos constantes na entrega das placas, tamén dixemos que é un programa sin cortapisas, faltas de respeto en moitos momentos destes partidos, sobre todo no venres, e despois o tema de un pazo digno. Si queréis, empezamos por Roberto, por exemplo, entramos un pouco en tertulia a todos, non? Bueno, mellor non son o máis indicado, non? O sea... Desde a distancia lese moitas cousas que non se ven, sí. Bueno, isto únese un montón de cousas. A primeira, que os que mandan son os que teñen o foco, non, mediático, a responsabilidade do cargo, como seguramente ben dirán eles, pero tamén hai que ver hasta cando se pode e hasta cando pois non se pode, non? Está claro que o público está a pedir pois esas melloras que entenden que teñen que ter. Bueno, o que sí eu non acato son as faltas de respeto. Eu creo que a xente ten que facer valer a súa palabra e facer a súa opinión, pero sempre dunha temperatura que se poder estar todos en convivencia, non? E todos teñen que luitar polo seu, eso o comparto, pero sempre coas formas que teñen que facerse. Eu en concreto, hoxe por a mañá chamoume a presidenta dunha das peñas do Club Lucense dicindome que outras peñas insultárona simplemente por saudar a unha persoa moi cercana á súa familia, que era Sergi Quintela, non? Non sei o que opinas, Ovidio, Sergio, do tema. Bueno, eu o que opino desto que isto é algo que canto antes superemos e pasemos mellor. Vamos a analizar porque pasou ahora e, como decía Roberto, non son xustificables para nada ningún tipo de conduta ni comportamento que sobrepasen os límites da educación, do decoro ou do que queiramos decir. Nos espacios públicos todos nos temos que comportar como nos temos que comportar. Dito isto, eses comportamentos incívicos sempre condenables, non hai nada máis. Polo demais, a actitude do público soberana, o público pode mostrar desinterés, apatía ou disgusto co que lle dé absolutamente a gana, porque o público é soberano, sempre que o faga dentro dos márxemes que o ten que facer. E non hai outra cuestión. E isto é referido tanto ao recibimento a Sergi Quintela como as autoridades, englobado dentro de unhas reivindicacións que leva facendo a afección de Lugo nas últimas semanas, nos últimos días, pedindo un reacondicionamento do pazo, da instalación que é necesario. Eu xa non sei se é tanto viable e non habería que buscar ou construir outra instalación acorde o que se necesita. Pero eso penso que é outro debate que lle corresponde ás institucións que teñen que tomar medidas e teñen que traballar nese sentido e non esconderse como parece que últimamente se están escondendo. Vemos a Sergio tomando nota. Non estaba tomando nota. A ver, dúas cousas ou tres sobre este tema. Tema, palabras ou declaracións do presidente da Federación Galega, Julio Bernárdez. A mí me parecen correctísimas. É dicir, o presidente da Federación Galega de Baloncesto ten que pedir en todo momento cordialidade, respeto máis para un xogador galego, porque é presidente da Federación Galega e nós, os aficionados,
sobre todo nos recintos deportivos, somos os que temos que dar exemplo, porque hai unha cousa que me chamou muitísima atención no Bernas en Lugo, no Pazo, que hai moitos rapaces e moitas rapazas. É dicir, me parecería lamentable que cos rapaces e as rapazas, os nenos e as nenas, viran a xente maior, que pode ser seu pai, pode ser súa nai, pode ser seu tío, pode ser o veciño de frente, pois insultando ou dicindo auténticas barbaridades. E despois, o tema, eu onte vi o partido pola tele, escoitei algunha vez os asubíos, sobre todo ao final, depois o que poden ver por as redes, da xente, pois, asubiando os políticos. Eu creo que a xente, como dicía o vídeo, moi libre de expresar a súa opinión dentro dun respeto. O problema do Pazo, eu creo que o problema do Pazo é moito máis complicado do que a xente cree. Non, porque eu creo que remodelar ese Pazo é moi complicado, eu creo que hasta imposible. Ou fan un recinto novo. Eu solamente deixo unha pregunta. Imaginemos que deciden remodelar o Pazo. Onde xoga o Breogán? Sí, no, remodelar o Pazo non é viable. Eu xa o dixen, o camiño non é a remodelación porque non se pode facer. O camiño é outro, pero para eso teñen que traballar 3 administracións, poñerse de acordo, e temos un problema gordo. O Concello e a Diputación, as presidencias e a alcaldía son do PSOE, a responsabilidade de deportes na Diputación é do BNG e a Xunta é do PP. Entonces, poñer a estes, calquera deles pode sacar rentabilidade política poñendo paus nese carro. Bueno, esa é cuestión deles. Eu xa digo, eu para min, sobre isto, e eu aquí xa me paro, porque eu, además, non opino o mismo que Sergio, xa o discutimos personalmente, además, como solemos facer os dous, moi acaloradamente, e xa non vamos a entrar. Eu non comparto, eu creo que se equivoca Julio Bernárdez, e seguramente se o que hoxe dixo neste programa o tivera dito despois de decir o que dixo en Lugo, non houbera recibido os asubíos que recibiu. Creo que se equivoca no que dice, dicindo con boa intención, pero creo que se equivoca, non é o foro nin o sitio adecuado para decirlo, pero dito isto, xa está dito, e bueno, xa pasou, pitaron, punto, se acabou, Quintela, pitaron, o punto se acabou, tardará un ano en volver ao Lugo, e dentro dun ano as cousas serán totalmente distintas que agora. Sen dúbida. Imos xa ao tema deportivo, se vos parece. Robert, a primeira semifinal Leima contra o Obradoiro, deu a cara ao Obradoiro, pero ao final a vitória foi de Leima, e logo no segundo bloque Breogán tamén costoulle moito chegar a vitória con Ourense, non? Competitivo o equipo das Burgas. E en realidade a partido único non hai tantas diferenzas, non? É máis en pretempada. E os partidos, incluso ao final, se decidiron por esas pequenas rachas de xogo que de repente escolles a racha boa e gañas, non? Entón eu non vin un equipo menor que outro nesta Copa Galicia. Dito isto, parece que o máis loable e razonable que foran os dous equipos ACB, non? Os que se meterán na final, pero o Obradoiro compitiu, e máis, incluso para min, mereceu incluso a victoria, o que pasa é que os partidos duran 40 minutos, e logo sobre o Sistu ese pasiño por diante neses intres finais e foi un xusto vencedor. Sergio, a tua opinión das semis? Bueno, un pouco que di Roberto, eu creo que eu era a primeira vez que vía o Obradoiro, a Leima xa o vin en Cestarrías, o Breogán tamén, e a mí casoume unha grata impresión ao Obradoiro, sobre todo porque vexo que ten claro o que quere xogar, non? A configuración de plantel que fixo, creo que vai ser un equipo moi agresivo en defensa, un equipo que vai buscar sempre a opción do mellor tirador, e ten un perímetro de auténticos fusileiros. E a min o que máis dúbidas, e incluso había en Santiago dúbidas sobre Jack Stephens, o grande, o xogador, o pivo norteamericano, que é un auténtico armario, e, bueno, deu un recital contra a Leima, é dicir, unha man excepcional, fixo creo que 5 de 9 en triplas,
e sobre todo no pick and pop central vai ser un xogador moi difícil de defender. Dentro xogaronlle 2 ou 3 balós e sobre o ombro esquerdo atacando coa dereita tamén fai daño, e eu creo que o test para Obradoiro eu creo que foi moi positivo, e máis eu creo que no club quedaron moi satisfeitos de incluso non xogar a final contra Breogán, porque sería volver a remover, sería o caso Quintela, habería moito máis follón, e eu creo que é o momento que eu pido desde aquí que ahora que están en distintas categorías, eu creo que tiña que haber certo achegamento por parte do Consello de Administración de Breogán, a parte do Consello de Administración do Obradoiro, a intentar reconducir unha rivalidade que eu sigo dicindo, que falei no Corbeteranos ese outro día, que Obradoiro Breogán nunca existiu. Que a rivalidade foi sempre Breogán-Oar, e que agora apareceu o tema Raúl López polo medio, e dai este Cristo que hai montado. Non, pero que Obradoiro non é Raúl López. É que Obradoiro non é Raúl López. Xa. Non é Raúl López Obradoiro. Sí, pero eu eso sei, Sergio, pero é que mentres hai un elemento distorsionador nunha ecuación é complicado que as cousas vayan de outra maneira. Eu entendo que o Breogán o que a xente este probablemente e falo por min, porque eu non falo polo Consello de Administración do Breogán, ni moito menos, pero a miña opinión é que se hai un momento difícil para conseguir eso é despois do que pasou este verano, quero dicir, entonces bueno, vamos a deixalo, quero dicir, eu sigo dicindo, vamos a mirar para diante. Quintela tardará un ano en volver por Lugo, bueno, non porque el volve por Lugo, en volver a xogar no Pazo. Bueno, volve por Lugo é para que non o insulten ás veces, na calle. Sí, xa sei. Vale. É que de madrugada nunha zona de copas. Que queres que che diga? A ti tamén te insultaron, Sergio, e a mí, quero dicir. A ver, claro, é que a mellor a pregunta é que fai Quintela esas horas por unha zona de copas, que ten todo o dereito para estar, pero bueno, é fácil encontrarse o que se encontra. Pois o que fixemos tú e eu cando tiñamos edades. Claro, hombre, pero por eso digo que non está pasando nada que non pasara nunca. O vídeo, pasamos palabra e imos a semis, que o tempo empeza a moverse. Pois mira, eu a semis, por ser moi rápido, solo poden ver a segunda parte xa iniciada do Obradoiro, do Obradoiro Leima, porque, bueno, estuve grabando a Antonio Feas e non me deu tempo real. E quedeimos sorprendido, eu falei con Ana, ademais, vendo o partido, dixen, ostra, porque eu polo menos nunca vira ningún equipo pois adestrado por Gonzalo como primeiro entrenador, e vin un equipo que me chamou a atención porque considerei que estaba ben traballado, que tal, e bueno, e vin un Obradoiro, comparto totalmente o que dixo Sergio, que me gustou moito e tal. A Leima xa lle vin vino no Cestarrías, vinlle máis partidos da pretemporada, vinlle o partido de Bilbao, bueno, fun buscando partidos de Leima que daban por tal, e vin unha evolución no xogo de Leima, quer dizer, ben un equipo que está esperando a Trey Tompkins como auga de maio e, bueno, non me sorprendeu. Aí, bueno, ganou o Leima, pudo ganar o Obradoiro, foi tal. O Cobo, o mismo, un equipo gran traballo de Moncho López, o puxo moita resistencia, barreo o Breogán no rebote no partido, a verdad, e, bueno, o tuvo en determinados momentos contra as cordas, pero ao final, bueno, o que desequilibrou pois foi o que tiña que ser, a calidade individual de X xogadores, como apuntaba Roberto antes, que fan que gañen os favoritos, claro. A min, falando de COP, me pareceu que vai ser un equipo moi complicado este ano. Me pareceu un equipo tremendamente serio, tremendamente ordenado, moi traballado se nota a man de Moncho López, que ten 2 ou 3 xogadores moi interesantes, un deles o base Lisboa, o base portugués, e a Crique, que non é un pivo moi grande, pero bueno, que sabe de que vai a historia. Atención a Club Baloncesto Ourense esta temporada, E pois sobre o, pois, bueno, dentro da liña que vai evolucionando, vai
vino xa millor que non en Cestarrías. E, bueno, eu quero verlo ahora cando empeza a competición, porque eu creo que o problema do Breogán, por lo que vin hasta ahora, e o problema de Leima, vai ser, eu creo que no xogo interior van a pasar mal. Eu, Sergio, coincido contigo, vai agarrarse moitos partidos o Coborense, moito, pero moitísimo. E chegamos á final, unha final con máis de 4.000 persoas no Pazo, dícese pronto, nun torneo amigable con algún canle, Sergio comentaba no día de hoxe. Acaba. Dicimos que sin cortapisas, non? E ganou Breogán nos últimos minutiños, non sei a vosa impresión do encontro, pero creo que foi un partido bastante, moi interesante e competido, non? Durante moito, creo que os 30 primeiros minutos foi unha goma constante, co Breo sempre un pouco por diante, con Leima intentando que o partido non se rompera. Eso creou un desgaste, creo que no equipo da Coruña, e cando chegou o último cuarto colleron esa racha final que xa se puxeron 10-11 arriba ao Breogán e bueno, que gañou ben. O problema que eu lle vexo o Leima, que ten que mellorar, o mesmo entrenador din, creo que teñen que mellorar, xa sin fixarnos en que falta alguén ou que non, teñen que mellorar no rebote, creo que non están, digamos, sólidos na pintura, teñen que crecer dende o rebote, e logo teñen que cuidar máis o balón, teñen que tener pois menos perdas de balón, eu creo que na final que se notou máis horas de voo o Breogán en alta competición que o Leima, e ao final eso é unha diferencia que marca. Imos a un minuto cada un, si pode ser. Sergio, que ibas a falar? Un minutiño. No, digo o que decía antes, que Leima ten un problema, Roberto. É o xogo interior. Huskic non vai aguantar os pivos da CB. Contra Breogán, contra Saco foi o MVP da final. E Lima, pois sí, pode aguantar esa situación, pero Lima eu creo que Lima sería un pivo para dar rotacións. Eu vexo moi complicada a incorporación de Trey Tompkins. Xa creo que o faléis outro día contigo, é dicir, non, dicen que vai a xogar o sábado ou o domingo contra o Real Madrid. Eu creo que non, porque na miña concepción, eu non o entendo, porque se está con un tratamento específico para chegar a ese partido, o normal é que, por exemplo, el Lugo, nos dous partidos, fixera a roda de quecemento cos compañeiros, os exercicios de quecemento, é dicir, entrar na dinámica do equipo e poder xogar un par de minutos. É dicir, se o domingo vai vestido de calle, está de rúa, no banquiño, que vai xogar o domingo, a 7 días vai xogar, a min resulta-me difícil de creer. E entonces por aí eu creo que pode ter unha IVA importante o Leima, que, como tú dices, vino moi mellorado con relación a partidos anteriores. Ovidio, vimos que al final, para ir rematando con este bloque anterior ao comezo de tempada. Ao final eu vou a ser moi rápido. Como decía Roberto, foi moi igualada, estuveron aí. Eu creo que isto se rompe co triple este de Hilliard no final do terceiro cuarto. A partir de aí a masa Breogán se vai de 6 puntos, estaba de 3, se vai de 6 e engancha despois outra serie que fai un parcial de 11-0, creo que, e rompeu definitivamente. Eu vin a Breogán máis feito, probablemente polo poso da ACB que ten polo entrenador, por xogadores que aínda se manteñen da ACB, e que meteu no equipo xogadores importantes como Moore, como Hilliard. Hilliard xogou con 5 puntos. A mí o día anterior me dixeron os médicos aconsellan que non xogue 5 puntos nun labio, eso con un golpe están sin cicatrizar de todos eses puntos e pode ser complicado. Eu pensei que non iba a xogar, el pediu xogar, eso é compromiso, e con xogadores deste tipo, Moore, Hilliard, Aranitovic, que é un tipo, pues no perímetro son solventes, dentro xa non son tan solventes, e eso gañaron porque tampouco tiñan diante unha resistencia excesiva. Pero no cómputo xeral creo que a victoria do Breogán foi merecida. Vou empezar, se vos parece, polo Breogán, neste caso, por ser campeón da Copa Galiza, e tamén por ser o equipo que se mantivo este ano na Liga CB. Un análisis rapidiño, vídeo, xogo exterior, interior, falabas un pouco do tema interior, non?
Bueno, que empezamos polo malo. Bueno, Home, polo claro, malo non, polo menos bon. para rematar ca excelencia, veña. Eu creo, vamos polo xogo interior e indo así rápido, eu creo que con este plantexamento de xogo interior o Breogán buscou pivos rápidos, que xogaran asegurar rebote, correr e bueno, a verdade é que non o está conseguindo. Saco, bueno, pues é un pouco como Guadiana, aparece e desaparece, pero iso é o normal de Saco. En partidos está, noutros non está tanto, e ONU directamente non está. É un xogador que eu vexo moi floxo, eu polo que leva mostrado hasta ahora, eu non o vexo entrenar evidentemente, pero polo que leva mostrado hasta ahora é un xogador que teño dudas que poda adaptarse á ACB, as condicións as ten, pero bueno, é complicado. E Apic é un xogador moi aproveitable, pero bueno, ten a eiva que ten e a súa estatura. É un xogador que viña para xogar entre o 4 e o 5 e está tendo que xogar de 5 porque ONU non se incorpora a esa posición. Isto como se compensa? Cun perímetro como ten. O sea, o Breogán vímoslo este ano e o vimos con un problema moi gordo, que non ten a Somoji para xogar. E entonces Moore ten que xogar moito e está xogando Popovic tamén nunha situación que non lle corresponde. Entonces hai moitos picos cando Moore non está, hai moito pico que é moi difícil de recuperar despois. Pero Breogán ten, para min, da zona media baixa da clasificación, un perímetro que eu casi diría dos mellores da competición. Ahora, ten o problema, ten a eiva do xogo interior que non está a esa altura. Ahora ben, se estuvera en esa altura, eu che digo que Breogán estaría para estar entre o 8, 9, 10, 11 equipo, para min, seguro. Eso igual que tiene eso. Sergio, Roberto, para interactuar un pouquiño, que foi o que máis os gustou na pretemporada do Breogán? Refírome en cuanto a xogadores, algún que contabes que tiveron un rendimento menor do que realmente tivo. E que neste momento deu moito máis de sí, claro. Bueno, eu non coñecía aos xogadores balcánicos, pues non, excepto a Nakic, non tiña referencias deles, é dicir, eu creo que a fichaxe de Jordan Davis é moi interesante porque se fixades as estadísticas de Jordan Davis, creo que cando estivo en Murcia, creo que un dos xogadores que máis canastras meteu debaixo do aro. Hai unha estadística por aí curiosa sobre este xogador, a pesar da súa estatura. É así, sí. Que defensivamente é super interesante, unhas súas características, e despois, hombre, o de Hilliard é unha garantía, non? Entonces, Hilliard tamén era un xogador conocido, tampouco tiña moitas referencias sobre Moore, entonces non sei qual é a evolución, deste tipo de xogadores. Saco, por exemplo, ante Leiva, pois destapouse nun gran partido, pero no día anterior contra Ourense que foi totalmente a cabeza. Entonces, si Saco, eu creo que Saco non é un xogador para ser o pivo titular de Breogán. Entonces, evidentemente non é o xogador que chegou a Breogán o ano pasado, foi 2 anos, non sei de cuánto tempo de Valí, é dicir, con Mirsi é outro tipo de xogador e está sacando un enorme rendemento. Entonces, os dos yugoslavos, os balcánicos, os plavis, como eu chamo, pois eu sempre espero deles o mellor porque, como sabedes, son un fanático do baloncesto balcánico. Robert, imos intentar ir a minuto, que iso non dá tempo. Quedan 8 minutos nada máis no noso bloque. Vale. Bueno, a mí la plantilla del Breogán gústame moito. Eu creo que o poder fichar a tripleta exterior con Moore, Davis e Hilliard, sobre todo este último. Hilliard está de xogar en Euroliga anteonte, ¿no? Eso é que ten esas cualidades. Logo, a min gústame moito Vila. A min os equipos que me parecen que poden ir millor na CB, eu non me fixo no xogador 1, 2, 3, fixome no xogador 6, 7, 8, 9, ¿no? Creo que Vila vaille dar unha profundidade moi boa, un xogador con unha calidad que o mellor aquí en Lugo, como con outros xogadores no pasado, poden encontrar ese caldo, non, de cultivo para poder xogar millor.
E logo, estou igual que con Sergio, creo que hai xogadores de índole balcánico que lle dan eses fundamentos, ¿no?, que les teñen en distintas posicións. Está claro que a dúbida é que vai facer ONU, porque Jordan Sakho será un moi bon pívot como terceiro pívot ou como segundo de reforzo, pero como primeiro faiseme pouco para esas expectativas que tedes de estar en 8, 9, 10 na ACB. No. Eu, cando falaba de 8, 9, 10 era con outro un center, ¿no? Claro. O vídeo para rematar co Breogán. Era Breogán. manta, sabes? Tapas arriba e o abaixo. Para rematar co Breogán, contame o vídeo o tema do posto de base. Temos a Charlie Moore, Eric Quintela está lesionado. Que solución hai no tema? Quintela, bueno, ten para semanas aí, entonces, bueno, aí hai un problema, non se lle pode dar a baixa, entendo, porque é cupo, e Somolle é cupo tamén, quer dizer, porque aínda hoxe falaba con alguén que me decía que darán de alta a Popovic, non poden, quer dizer, non poden dar de baixa a ningún dos dous bases, porque os dous bases son cupos, e se caen os 4 cupos, non entra. Entonces, bueno, Somolle xa estaría para xogar a final, podría ter xogado, o que pasa que decidiron que non xogara. Eu, de feito, pensei que Somolle iba a xogar algúns minutos e que Hilliard non iba a xogar nada. Esa era a información que eu tiña. O sea, que tampouco te fíes moito da miña información, sabes? Pero creo que Hilliard foi quen dixo que sí, que el por narices xogaba. E os bases é eso. Somolle está ok, salvo unha catástrofe esta semana xogará en Bilbao, o mismo que Moore. Quintela non, Quintela vai haber que esperar ainda unhas semanas. Pero Quintela non vai xogar este ben ou este mal. Bueno, eso é cuestión de Mirsic, eu non vou decir eso. Eso é cosa de Belko, está claro. Eso depende de cada partido, cada situación. Nunca se sabe. A ver, pero ¿cuántos minutos xogou ano pasado Eric Quintela? Poucos. Sí, eu non digo nada. A situación de Quintela a sabe él, tú, Roberto, José e él, sabes? Imos con Roberto, esa mareona, se pode decir casi, que está por Coruña. Cuéntanos un pouco cómo es realmente el tema de estructura, los socios y después un poquito del equipo, sin ser muy extenso. Mareona suena asturiano. Entonces, sí, pero casi. Yo conozco gente que va a Coruña de Asturias, por eso digo Mareona, por ese motivo. Bueno, pues pero van ver o Madrid. Que queréis que vos diga? Está claro que van ver o Madrid, moita xente, pero hai que poñerse en situación. O sea, vosotros pensades que, pois, cando estreades algo, ¿no? Aquí nesta cidade van a estrear a ACB. Entón, aquí hai unha ilusión terrible, fixéronse moitísimos abonados, aquí naide pensaba chegar a estas cifras, isto é un logro que é así. Encima, pois, a ACB ha tido, pois, a deferencia, porque creo que tamén o fixo Colleida na segunda xornada, de darlle, pois, un partido moi apetecible para poder empezar, para poder comenzar. O ano pasado. Exacto. Entón, o Lleida xogará co Barça e o Leima Coruña xogará co Madrid, que creo que é un pistoletazo de saída inmellorable. Sen dúbida. Sí, en canto... Sí, Sergio, perdón. No, ia a decir algo que resulta que vai ser impopular. Roberto, tú que tes man en Coruña, dilles que esa camiseta de Leima como imaxe televisiva non é moi boa. Pois están moi ledos co cambio das camisolas e digamos, dulcificaron o laranxa, que ao mellor era un pouco a idea que tiñan e tal. En vivo son fermosas, pero claro, na televisión hai que verlo, claro. O caso que gañen partidos, esas xa está. No, e despois xa está. Bueno, unha punta así, a mí me resulta estético, un apunte estético. No tema da tele resulta en vivo non tanto, pero a través da tele, porque o vin onte e creo que vou falar tamén algo con o vídeo. E me choca un pouco. E o tema como anda na primeira federación, Sergio, tanto en Obradoiro como en Copa Ourense, como anda a cousa? Pídeme cada cousa, teño que mirar. É o que toca. Teño que mirar ese outro día alguén me mandou un link de un par de piraos destos que facendo análisis da
da primeira federación dos equipos e tal, e teño que facer un repaso deles, porque se me preguntas, Estabas mal acostumbrado, se me preguntan os equipos, non sei quen son. Moito Aquí vamos a tempo poñer as comendo pilas caviar todos. e o Aquí a ver cocido pilas. estáche moi bo tamén, digo eu que levo papando o cocido moitos anos. E sei o partido de, bueno, co Estudiantes, sí, pois coñezo que fichou a xogadores de sobra coñecidos, por exemplo, en Santiago, como Kravitz, que creo que é unha gran fichaxe, que recupera a Granger, que fichou a Andorra Andrich, que era un xogador que pretendía o Obradoiro, tamén pretendía a Kravitz, pero a información que manexou de Kravitz é que su señora dixo que a Madrid e non a Santiago, porque creo que Kravitz estaba moi ilusionado como... Bueno, pois mira, a súa señora o ano pasado xa dixo que a Lugo no, cando estaba feito a incorporación de Kravitz en Lugo, a súa señora dixo que no. E despois se quedou en Tenerife sen xogar e acabou marchando para Burgos, pero estaba feito o acordo entre, bueno, por lo menos esa é a información que manexo, entre Breogán, a xente e xogador. O entorno dixo nones. Sí, que bueno, que ves unha serie de equipos que vai ser eu sempre volvo a chamar primeira vez, non sei por que teño metido eso na cabeza aínda de entre a primeira federación. E creo que o Obradoiro vai non ter complicadísimo para ascender, hai que ver. E eu creo que o COP, polo que vin ante Breogán, solamente vin ese partido, non vin o partido ante Obradoiro. Ante Obradoiro, a xente que viu xa me falou moi ben do equipo. Creo que vai dar moito a lata, que me gustou moitísimo, e ten un adestrador que é unha garantía como é Moncho López. Esta primeira FEF recórdame moito as ACBs do 90, ¿no? Cando había A1, A2... Sí. Cala, que tempos aqueles. Pero eu non sei vosotros o que pensades desta... Antes falaba Sergio de Estudiantes, de que ficha xogadores, pasado hai moitos, Betis tamén ficha xogadores con pasado ACB. Vale, eu creo que se queres ascender, tens que facer un equipo con xogadores que coñezan a competición e para competir esa liga. Veremos eses proxectos sustentados en xogadores ACB como sabe. O Obradoiro fichou prácticamente xogadores de primeira federación, todos, por temos o caso de Pratt Davison, a Leimanis, Nacho Arroyo, etcétera. Entonces, eu creo que vai ser unha competición moi dura para o Obradoiro e para Ourense. Pois con isto rematamos. Imos falado un ratiño da Copa Galicia. Non os vallades porque ahora vai seguir Susana García falando da Copa Galicia que se celebra en Porriño este fin de semana. Gracias, Ovidio, Sergio, Roberto, saludo. Un placer. Rematar esta tertulia que tivo de todo, tuvo risas, sorrisos e tamén algún momentiño un pouco máis tenso. E imos seguir ca parte a que eu quero darlle máis valor, o básquet femenino. E para iso non temos nada mellor que unha vicepresidenta da Federación, xogadora internacional, estivo tamén dentro da selección en Olimpiadas e o máis bonito, na nosa terra, en dous equipos, en Celta de Vigo e nos Xuncas de Lugo. Susana, un placer inmenso poder contar contigo nesta andaina. Hola, buenas tardes. Pues para mí también es un reto importantísimo porque, a ver, en baloncesto hice casi de todo porque jugadora, entrenadora, ahora directiva y ahora pues reportera. Entonces es un reto importante para mí porque la verdad que esto nunca lo hice y espero agradar a los oyentes y que les guste esta sección. Seguro que sí. Os espectadores de 7 Global TV e as redes sociais estarán contentos de escoitar o que tes, además, sorpresas en distintos programas que va a haber posteriores con presoeiros importantes dentro do básquet feminino. Se te parece, empezamos polo Baxi de Ferrol. Moito mérito ten ese club este ano, ¿eh? Pues sí, a mí me gustó empezar con el Baxi de Ferrol porque quiero darles la enhorabuena por su participación en competición europea por primera vez en la historia. Entonces, bueno, y además empezaron con muy buen pie
porque jugaron ya la primera eliminatoria, el primer partido para conseguir el billete para jugar la Eurocup, porque hay una fase previa, tienen que jugar una fase previa. Y ganaron en Italia por 42 puntos de diferencia. Farán esta semana la vuelta en Ferrol y esperemos que consigan el billete tan ansiado. No creo que haya semejante debacle. Entonces, darles la enhorabuena, darles mucho ánimo y que todo salga fenomenal durante toda la temporada. La plantilla del Baxi Ferrol está muy renovada, tienen mucho trabajo por hacer porque está muy renovada, solamente siguen 3 jugadoras de la temporada pasada, pero hicieron una pretemporada bastante buena. Entonces, esperemos que estos resultados de la pretemporada vayan mejorando, porque hicieron una victoria ante el Benfica, un equipo portugués de renombre, que ganaron 85-61, que muy buenas sensaciones de Blanca Millán y Galamestres, que anotaron 13 puntos cada una, y después una derrota ante el Ensino, a pesar de la gran actuación de Blanca Millán, también 16 puntos, pues no pudieron con el acierto del Ensino en el último cuarto. Pero bueno, ya te digo que es una pretemporada muy halagüeña. Eso é moi importante. Hai 2 equipos máis na Liga Femenina, o Celta de Vigo ou o Ensino. Un ano máis. Sí. Empezamos con el Celta de Vigo, que también renovó muchísimo su plantilla, solamente siguen 3 jugadoras del año pasado, o sea que también tiene Cristina ahí trabajo para conjuntarlas a todas, y están con el hándicap de que la jugadora nigeriana Blessing Nefifor, que estuvo en París en las Olimpiadas, pues todavía no pudo llegar a Vigo. No sé exactamente el tipo de problema que existe, pero a día de hoy la jugadora no está todavía en Vigo. Será de gran ayuda porque es una jugadora muy grande, muy experimentada, tiene 26 años y con mucha experiencia, y ayudará mucho al equipo en la pintura. Aunque en la pretemporada, que llevan una pretemporada también muy buena, 3 victorias ante Benfica, Ensino y en Cáceres el otro día, que tuvieron que jugar porque iban a jugar un partido en Aveiro, pero debido a los incendios en Portugal no lo pudieron jugar y entonces se fueron a jugar a Cáceres y ganaron esos 3 partidos. Derrota ante Perfumerías Avenida solamente por 2 puntos, un partido con 2 partes bien diferenciadas. En la primera parte dominó el Perfumerías Avenida, pero en el descanso Cristina las debió de arengar bien y salieron con las pilas y recuperaron terreno, e incluso tuvieron la jugadora croata, la base croata, que es una jugadora muy interesante, pues tuvo un triple en el último segundo que no quiso entrar. Estos que hacen la corbata y no quiso entrar porque hubiesen ganado el partido. Y ayer perdieron con Gran Canaria, también un partido que pudo haberse decantado por cualquiera de los dos. Como digo, la plantilla con 3 jugadoras del año pasado, Aidara, la francesa Clement Samson y la capitana Sara Vidal, que ya lleva 7 años a pesar de su juventud. Y los fichajes la verdad es que están funcionando fenomenal. Tenemos a la base croata, es una base zurda muy rápida. Hay quien dice que le recordaba a mí cuando jugaba. Y sí, ya me lo dijo. Yo aún no la vi jugar porque yo este año todavía no pude ir a verlas jugar, pero me comentaron gente que las vio que le recordaba a mí. Y muy anotadora. Después una jugadora interior que se llama Samantha Cooper, que hizo una pretemporada canadiense, que hizo una temporada buenísima, con más de 10 puntos por partido, unas medias de anotaciones muy buenas, y el equipo la verdad es que tiene muy buena pinta. Esperemos que comiencen bien la temporada y que todo salga como estamos esperando, según la pretemporada que hicieron. Eso é eso que temos todos. E por último, o equipo de Antonio Pernas, o Ensino de Lugo. O Ensino de Lugo, que creo que Antonio Pernas, le mando desde aquí un saludo y que se recupere, porque creo que tuvieron que operarlo, algún problema de salud tuvo, que faltó en algún equipo, porque alguien me lo comentó que habían ido a ver el partido y que no estaba Antonio. Creo que es que lo tuvieron que operar. Desde aquí le mando un
un saludo y mucho ánimo. Por supuesto. El equipo de Ensino es el que realmente menos se renovó de los tres. Tienes 5 jugadoras que ya son del año pasado y ficharon a Elba Garcela, que viene del Celta. Es una jugadora joven con mucha proyección que creo que les va a ayudar mucho. Es una jugadora interior muy interesante y están funcionando también muy bien los fichajes que hicieron. En la pretemporada, victoria ante el Baxi y derrota ante el Celta, y jugaron también un partido ante el Araski en tierras vascas, que ganaron también, o sea que también una pretemporada muy ilusionante para las de Antonio Pernas. Todo o que estás contando xúntase este fin de semana en Porriño, na Copa Galicia. Exactamente. Este año la Copa Galicia tuvo un formato un poco distinto por motivo de la participación de Baxi en la competición europea, pues no había fechas para hacer el formato como otros años. Entonces este año jugó ya una eliminatoria el Baxi Ferrol con el Arsil, que ganó el Baxi por 47-90, y el viernes en Porriño jugarán Celta y Ensino, la otra semifinal. ¿A qué hora? Pues creo que es a las 6 de la tarde el viernes. Hay que animarse para ir. Exacto, sí. Y el domingo el ganador de esa semifinal se enfrentará al Baxi, que creo que es a las 12 de la mañana. No me hagas mucho caso con los horarios porque no estoy totalmente segura, pero creo que iremos informando, Susana, estos días dos horarios, pues non hai problema ningún. Pues jugarán esa final el Baxi y el ganador de la semifinal del viernes, que vendrá muy bien porque ya los equipos están más rodados, ya va a empezar la liga el fin de semana siguiente y ya nos dará un poco una idea de cómo va a ir la cosa en todas las plantillas. Xa para rematar, espectadores de 7 Global TV, Susana semana a semana vai ir comentando todo o tema do básquet femenino, pero non somente de categoría profesional, sino vai tocar outros temas e tamén vai ter, creo que, persoeiros dentro deste mundo, non? Pues sí, trataré de tener cada semana, si puede ser cada semana, traer a una jugadora, un entrenador, a ir trayendo distintas personalidades del baloncesto femenino para que nos cuenten su punto de vista, que siempre es interesante. Xa o creo. Pola miña parte, pouco máis que decir que a xente siga acudindo aos pabellóns porque o básquet femenino é top e ten moita calidade. Susana, un placer moi grande e a semana que vene volvemos a vernos aquí neste programa en 7 Global TV, o noso básquet. Unha aperta grande. Temos con nós a parte técnica, a parte onde afloran pouco a pouco os fundamentos técnicos dos mellores xogadores de Galicia. Temos con nós a Darío Méndez. Moi boas, Darío, e moitas gracias por estar neste programa, no noso básquet. Non faltaría. Como estás, José? Moi ben, estaremos todas as semanas, pecharemos sempre os programas con Darío Méndez e tamén con moitas sorpresas da man do director deportivo, porque iremos coñecendo e dando luz e visión a moitos clubes da nosa rexión, a maiores de xogadores e árbitros que Darío vaya marcando as pautas para elo. Ele é o coordinador deste bloque concreto. Darío, se te parece, podemos empezar por as selecciones, non? Xa andades cas concentracións. Sí, empezamos en el mes de septiembre con 2 concentraciones, con las selecciones de canasta grande, infantiles y cadetes. Y bueno, pues se inicia el proceso de selección, además de seleccionar, trabajar en lo que queremos hacer con los equipos, cada grupo técnico y bueno, pues estamos en eso. Es la parte, digamos, más bonita, ¿no?, del trabajo. Estáis a traballar cos grupos de infantil e pode ser cadete tamén? Infantil, cadete, tanto masculino como femenino. O número de xogadores que estades a mover neste intre? Pois ao principio, nas primeiras concentracións son 18 xogadores e xogadoras. E depois, para as seguintes, van baixando, serán 16. Para os torneos tentamos levar 14. E logo xa o equipo final estará composto por 12.
Pero en ocasiones, en las primeras concentraciones, o que tentamos é de ver o maior número, temos que quitar as dúbidas de enriba, entón o que queremos facer é ver, trenar e ver, ter sensacións con novas convocatorias, cambian as convocatorias en unha pequena parte de unha semana a outra e non queremos quedar con dúbidas para o que ten que ser a equipa final. Claro. Se te parece, aproveitando que é o primeiro programa, podíamos facer un pouco de balance da tempada pasada. Bueno, a temporada pasada para mí foi un ano de aprendizaxe, en todo. Sempre digo a mesma frase, pero que é así. O primeiro pola formación, o traballo coas seleccións, despois co inmenso traballo que fan os responsables zonais. En cada delegación hai un responsable que é como un mini director deportivo. Esta estrutura foi creada por Carlos Colinas e funciona. Depende moito da observación, do seguimento que se faga. É a parte máis complicada por lo que, sacando conclusión xa, non? A parte máis complicada para min é a parte de canasta pequena. Canasta pequena é a diversidade enorme, hai cantidade de equipos, a base é moi grande, entón non queremos perdernos absolutamente nada. É unha das claves para intentar de controlar e de facer un seguimento a xente que despois vai estar en seleccións, non? E tamén, pois, é xente que está medrando. É posible que alguén que non está na selección mini, pois, que depois tampouco este na infantil e que este na cadete, porque os corpos cambian, os físicos cambian, e o que queremos é, para mí, o traballo máis complicado, non perder absolutamente nada. Escoitamos aos responsables zonais, escoitamos aos clubes, coordinadores, falo con moita xente o día, a xente é moi sincera, non? Mira, merece que o vexades, tal. Eu intento ver aquí en Vigo, en mi zona, en Vigo, en Porriño, todos os partidos que podo. Coñecer xente, falar con entrenadores, falar con xente que non coñezo. Bueno, esa é parte do traballo. Bueno, a tua bagaxe é moi grande dentro do baloncesto, pero na actualidade, cantos partidos ves máis ou menos a semana? Menos el domingo por la tarde, que ahí le doy una patada al teléfono. Habitualmente pues puedo ver un par de ellos el sábado por la mañana, el domingo por la mañana y, bueno, habitualmente el sábado por la tarde pues lo dedico a alguno por televisión. Pero, bueno, siempre que sea posible. Eso sí, el domingo a las 2 el teléfono acabo. Y, bueno, tamén tento ver xente adestrando, xente que me falan, se é posible, pues presente adestrando, xogadores, xogadoras, adestradores e adestradoras. Porque non coñezo todo o mundo, non? Que, bueno, é algo que teño que estar aí. Penso que teño que estar aí, non? Entón, na medida do posible, sobre todo Mini, este ano dediquei moito tempo a Mini. Penso que é unha parte moi importante, non? Dediquei moito tempo. A selección, a captación, non, porque non me dedico a eso. Pero sí a observar un maior número de xente que poda. A semana que ven empezaremos xa con outro tipo de formato, no? Contigo, presentando clubes, xogadores, etc., pero non podes marchar daqui sin dar algún consello aos rapaces que están empezando, acabaron a súa pretemporada e agora van a comenzar a temporada, non? Algún consello de parte de Darío Méndez creo que é importante. Consellos poucos, non? Quero dicir, a ver, o primeiro que son estudantes que fan baloncesto. Eso é o primeiro que ten que ter. É dicir, a xente ten que centrarse no que ten que centrar e o básquet forma parte do tempo libre, sempre o direi. Entón, eso axuda a organizarse para adestramentos, para parte do seu tempo libre e despois, a medida que vayan medrando, bueno, xa é un tema de te gusta ou non te gusta, que quero facer. Me gusta mucho, teño que ir con todo. Teño que ir con todo, hai que traballar físicamente, isto xa non é como antes, hai un traballo físico previo, posterior aos adestramentos, xente de calidade física e talento, hai que darlles máis traballo e que vayan a ser posible convocados con equipos superiores ou adestramentos con equipos superiores. Isto xa se fai na maioría das canteiras, isto non é como fai moitos anos, non? Antes era adestrabas co teu equipo, eso sí, un apunte solo. Antes se comenta, isto é un debate moi lindo. Falábamos así, non hai moito, con xente de básquet, que antes xogábase máis o básquet todo o día.
todo o día, é dicir, antes de entrar en clase, en el recreo, pola mañán, pola tarde, o día que non tiñas básquet, quedabas cos amigos. Agora, a sociedade cambiou, mudou, hai máis cousas, a oferta é moito maior, e temos que ser moi bons para captar a esa xente que non se vaya de baloncesto, motivalas, etcétera, etcétera. Pero, básicamente, estudantes que fan un deporte. Eso, como primeiro. Pois rematamos da man de Darío Méndez este primer programa de O Noso Básquet. Esperamos que sexa do vosso agrado e a semana que ven, ás 21 horas, o próximo martes, vémonos de novo. Darío, unha aperta grande e vémonos na semana que ven. Aperta, Xosé. E gracias a todos os espectadores que tivechedes a paciencia de ver este primeiro programa. Espero que os gustase. Moi boas a todos e boa noite.